A conselleira do Mar desprazouse esta mañá ata Boiro para coñecer o proxecto Un Mar de Saúde promovido por Agadea. Consiste na rehabilitación das antigas vivendas dos mestres de Praia Xardín para convertelas nun centro de día dotado ademais de 6 unidades convivenciais. Este Mar de Saúde, que chamamos a este proxecto, é unha proposta pioneira que nace coa vontade de unir dous mundos, na que en realidade sempre estiveron conectados. O mundo do mar produtivo e o mundo dos cuidados, que busca dignificar a vida das persoas maiores, das persoas con demencia e as súas familias. O proxecto combina un centro de día con 6 unidades convivenciais temporais en apartamentos adaptados. Pero vai máis alá da infraestructura, quere ser un espazo aberto, participativo, interxeracional, que vincule a atención sociosanitaria coa cultura mariñeira e coa transmisión de saberes. O proxecto, cun orzamento total de 750.000 euros, conta cunha achega de 200.000 euros xestionada a través do GALP Ría de Arousa, posto que combinará os fins sociais coa posta en valor da cultura mariñeira. Contempla actividades complementarias que van dende rutas interpretativas ou visitas a lonxas ata degustación de produtos do mar. A visita de hoxe precisamente é para coñecer a un deses proxectos, un proxecto no que colabora o GALP Ría de Arousa, a que, está tamén aquí presente a súa xerente, doulle tamén as gracias pola súa axuda, e no que o promotor é Agadea, que, é un proxecto no que, aparte de poñer en valor, de aproveitar o patrimonio cultural desta vila, pois tamén pon en valor a labor das comunidades pesqueiras e tamén busca sinerxias con outros fins, como son un turismo sostible e unhas fines sociales que, como explicou a presidenta de Agadea, tamén son moi importantes para estas comunidades pesqueiras e costeiras. Tamén o Concello de Boiro colabora na iniciativa cedendo as instalacións das antigas vivendas dos mestres que están a ser acondicionadas, todas elas con fins sociais. Estamos aquí en Praia Xardín, donde están os colexios CIPs de Praia Xardín e Santa Baia, e temos detrás nosa 3 unidades de vivendas, antiguas vivendas dos mestres, que recuperamos unha vez que entramos no goberno e estamos dando un segundo uso. Aparte desos 3 bloques de edificios, temos outro tamén, unha vivenda unifamiliar que tamén é dos mestres que estamos rehabilitando para tema social, e eu creo que este é o proxecto estrella para estas unidades de vivendas que temos aquí, que lle estamos dando un segundo uso.